Ola queridos amigos, ola queridas amigas, benvidos e benvidas de novo a miña canle. Chámame Rafael Fernández Louro e son profesor de idiomas. Que tal? Como estades? Neste vídeo traivos a primeira parte de 3 con textos curtos sobre a gastronomía en Galicia para practicar galego. Agardo que vos guste. Imos aló. O polvo á feira. O polvo á feira é un dos pratos máis coñecidos de Galicia. Prepárase cocendo o polvo en grandes potas de cobre e córtase en anacos pequenos. Sírveselle nun prato de madeira acompañado de aceite de oliva, sal grosso e pemento doce ou picante. Adoita comerse en festas populares, chamadas feiras, onde tamén se bebe viño tinto en cuncas de barro. É unha tradición moi antiga e segue a ser unha comida moi apreciada. Moitas familias gozan do polvo nos días da romaría, sobre todo no verán e no outono. O marisco galego. Galicia é famosa polo seu marisco. As rías galegas ofrecen berberechos, ameixas, percebes, mexilóns ou centolas. Nas festas do marisco, como no Grove, celébrase esta riqueza mariña. Os produtos cócense normalmente en auga con sal e follas de loureiro, para manter o seu sabor natural. O marisco acompáñase con viños brancos da zona, como o albariño. É unha tradición familiar xuntarse nas celebracións e compartir estes pratos, tamén no Nadal. Para os galegos, o marisco é símbolo de festa, de amizade e de boa mesa. A empanada. A empanada galega é unha masa rechea de diferentes ingredientes. Pode levar bonito, carne, chourizo, bacallao con pasas, zamburiñas, sardiñas, berberechos ou polvo. A masa faise con fariña, auga, aceite e lévele, e dentro leva un sofrito con cebola e pemento. A empanada cómese fría ou quente e adoita servirse en reunións familiares, festas e romarías. É un prato que se pode compartir facilmente, porque córtase en anacos e repártese entre todos. Esta tradición vén de séculos atrás e representa a hospitalidade galega. Hoxe en día atópase en todas as panaderías do país. O cocido galego. O cocido galego é unha comida de inverno moi completa e contundente. Leva garabanzos, grelos, cachelos, chourizos, lacón, costela e outras carnes do porco. Todo se coce lentamente nunha gran pota. É un prato que reúne a familia ao redor da mesa durante horas, porque sérvese en varias partes. Primeiro adoita comerse a sopa, logo os garabanzos e as verduras, e finalmente as carnes. Este prato é símbolo de fartura e amizade. Nas aldeas era habitual preparalo os domingos ou nos días de festa grande. O queixo de Galicia. En Galicia hai moitos queixos tradicionais. O máis coñecido é o queixo de tetilla, de forma cónica e sabor suave. Tamén destacan o queixo do Cebreiro, o de Arzúa Ulloa e o de San Simón da Costa, afumado. O queixo acompáñase con pan galego e viño, e ás veces con marmelada ou mel. Nas feiras e festas populares sempre hai postos de queixos.
Esta tradición mostra a importancia do gando vacún en Galicia e do leite como alimento básico. Hoxe en día, os queixos galegos teñen denominación de orixe e son apreciados en todo o mundo. A tarta de Santiago. A tarta de Santiago é unha sobremesa tradicional feita con améndoas moídas, azucre e ovos. É típica da cidade de Santiago de Compostela e lévase preparando desde a Idade Media. Na superficie adoita levar a cruz de Santiago en azucre en pó. É unha sobremesa doce pero lixeira, perfecta para acompañar o café ou o licor café. Moitos peregrinos que chegan a Santiago proban esta tarta como recordo da súa viaxe. Hoxe en día tamén podes atopar en panaderías e pastelerías de toda Galicia durante todo o ano. O pan galego. O pan galego é famoso polo seu sabor e pola súa cozia crocante. Faise con fariña de trigo ou mestura de grans, auga, sal e leve do natural. A fermentación lenta dálle un aroma moi especial. En Galicia o pan é imprescindível en todas as comidas. Acompaña carnes, peixes, sopas e queixos. Existen moitas formas de pan, como a bola, a rosca ou a fogaza. En cada comarca hai variedades diferentes. Nas aldeas, antigamente, cocíase o pan en fornos de leña e era un momento de encontro veciñal. Os viños galegos. Galicia ten viños de gran calidade grazas ao seu clima húmido e ás súas rías. O máis coñecido é o albariño, branco e fresco, da zona do Salnés. Tamén están o ribeiro, o mencilla da Ribeira Sacra e os viños do Valdeorras e Monterrei. O viño é parte fundamental das festas e xantares. Adoita beberse en cuncas de barro ou en copas, dependendo da tradición. É costume brindar dicindo saúde ou bo proveito. Os viños galegos combinan perfectamente con mariscos, peixes e queixos, formando parte da cultura gastronómica galega. O lacón con grelos. O lacón con grelos é un prato típico do Entroido, pero tamén cómese en inverno. Prepárase cocendo o lacón salgado xunto con grelos, chourizos e cachelos. É unha comida sinxela pero moi saborosa. A tradición vén de aproveitar os produtos da matanza do porco e as verduras da horta. Nas aldeas, esta comida reunía as familias nas datas festivas. Adoita acompañarse con viño tinto e pan galego. É unha das receitas que mellor representan a unión entre o campo e a mesa en Galicia. O caldo galego. O caldo galego é unha sopa quente moi apreciada no inverno. Prepárase con grelos ou berzas, patacas, fabas, un pouco de touciño ou chourizo para darlle máis sabor. É un prato humilde feito con produtos da horta e do porco, que alimenta e quenta. Nas aldeas é a primeira comida do día no tempo frío. O caldo galego simboliza a tradición campesiña, a sinxeleza e a importancia da terra. Hoxe en día segue a ser unha receita cotiá en moitos fogares galegos. As filloas. As filloas son un doce tradicional do Entroido galego. Fanse cunha masa líquida de auga ou leite e mesmo sangue de porco, ovos e fariña, que se verte nunha tixola quente creando unha especie de panqueque moi fino. Pódense comer soas con azucre, mel, marmelada ou recheas de crema e chocolate. Tamén existen filloas salgadas, feitas co caldo do cocido. Nas casas galegas é habitual preparalas en gran cantidade e compartilas con amigos e familiares. O momento de dar a volta á filloa sempre é divertido. Esta tradición lembra a alegría das festas de inverno. As castañas no magosto. No outono celébrase en Galicia o magosto, festa na que se comen castañas asadas. Antigamente facíase ao redor dunha fogueira onde asábase as castañas e tamén cantábase e bailaba. Hoxe en día,
Moitas escolas e asociacións organizan magostos con castañas, chourizos e viño novo. É unha tradición que une a comunidade e marca a chegada do frío. O fume da fogueira perfuma o aire e a xente comparte risas e historias. O magosto simboliza a amizade, a colleita e o agradecemento polos froitos do outono. A matanza do porco. A matanza do porco era unha tradición importante no rural galego. Facíase no inverno e servía para abastecer a casa de carne durante todo o ano. Da matanza saían chourizos, lacóns, xamóns, sorza e outros produtos. Era unha festa familiar e veciñal, porque todos axudaban no proceso. Ademais de traballo, había comida e celebración. Hoxe, esta tradición case desapareceu, pero en moitos lugares aínda recórdase con festas gastronómicas. A matanza simbolizaba a economía da autosuficiencia e o respecto pola comida, xa que se aproveitaba todo do animal. As festas do peixe. En Galicia existen moitas festas gastronómicas dedicadas ao peixe. Un exemplo é a festa da sardiña en Sada ou en Rianxo. As sardiñas ásasen en grellas normalmente no verán e cómense acompañadas de pan de millo e viño. Outra festa importante é o do bonito en Burela, onde serves este peixe fresco en empanadas ou guisado. Estas festas reúnen veciños e visitantes celebrando o mar como fonte de vida. A tradición mostra a importancia da pesca en Galicia, tanto na economía como na cultura. O pan de millo. O pan de millo é un alimento tradicional galego feito con fariña de millo e ás veces mesturado con fariña de trigo ou centeo. É máis amarelo e compacto ca o pan de trigo. Adoita acompañar peixes salgados como as sardiñas ou pratos de caldo. Tamén existen as broas de millo, que son pequenas pezas de pan moi saborosas. O cultivo do millo foi fundamental en Galicia dende o século XVII e converteuse en base de alimentación rural. Hoxe en día segue presente nas casas e nas panaderías tradicionais. As xoubas de Rianxo. As xoubas son pequenas sardiñas que se pescan na ría da Arousa, sobre todo en Rianxo. A festa das xoubas celébrase no verán e é moi popular. Prepárasen fritidas en aceite e acompáñasen de pan e viño. Son un manxar sinxelo, pero delicioso, que representa a riqueza do mar galego. Comer xoubas ao aire libre nas prazas e portos é parte da tradición. Esta festa reúne música, baile e gastronomía, mantendo vivo o vínculo entre a xente e a pesca artesanal. O augardente e a queimada. O augardente é unha bebida alcohólica tradicional galega feita coa destilación do bagazo da uva. É moi forte e úsase para facer a queimada, un ritual festivo. Nunha bota de barro quéntase o aguardente con azucre, grans de café e pel de limón. Mentres arde, recítase un conxuro para afastar os malos espíritus. A queimada prepárase en festas e xuntanzas, sobre todo á noite. É unha tradición máxica que mestura gastronomía, cultura e simbolismo. Ademais, representa a hospitalidade galega e a alegría de compartir cos demais. Ben, agora podes ler unha e outra vez estes textos para practicar a pronuncia. Tamén podedes buscar máis información sobre a gastronomía en Galicia e receitas en galego. Isto foi todo. Non deixedes de ver a segunda parte. Veña! Abur! Cuidado moito!